Que é o que define un territorio? A súa natureza? A súa gastronomía? A súa xente? Como nace unha cultura? É algo aleatorio ou hai algo máis? Mira, necesitaba saber a velocidade duns documentos que parecen moi antigos e quería saber se son modernos ou se realmente son históricos. A finalidade da historia non é xenerar datos, sino que é construir, digamos, un relato ben fundamentado e coherente. Que din? Fala de algo que pasou de xeración en xeración e que fai posible proxectos que non deberían serlo. Sí, efectivamente, hai ocos importantes na historia, mesmo na historia máis recente. E iso, eu creo que, por exemplo, a arqueoloxía está demostrando a existencia deses ocos. Mira, ou como era o territorio, ou como era, quenes eran os que, quen eles traballaban, de quen eran as terras. O mundo deste do viño é un mundo que te absorbe. Entonces, cando te das conta, estás metido hasta arriba, non? Se parece raro que o teu avó nunca che falara disto. Hai dous elementos que influíron moito en como se elaborou o pan de cea. Un é o mosteiro de Oseira e o outro o Camiño de Santiago. Pode unha historia reescribir a nosa concepción da cultura? Realmente todo o coñecemento debería ser público. Que é o que marca unha terra? Que define un territorio? Como se forxa unha cultura?